tardes a todos e a todas. Hoxe toca Camouco, así se chama o recital, este festival solidario que organizamos aquí na agrupación instructiva de Camouco. Eu hoxe vou actuar de presentador deste evento. Estou aquí moi ben acompañada da presidenta da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en Ares, porque este evento é un evento solidario. Ante todo, queremos que sexa un evento solidario e queremos que todos e todas vos sexades solidarios hoxe máis que nunca, máis ainda cunha causa como esta, porque estou seguro que se agora reflexionamos todos, pois ou nos tocou moi de preto ou en primeira persoa ou moi de preto en todas as nosas familias ou en as nosas amizades. Entón, pois, desde a agrupación, cando surgiu a opción de facer esta colaboración, pois consideramos que, claro, que tiñamos que estar aí e que tiñamos que colaborar coa Asociación Española contra o Cancro en Ares. E ademais, temos que colaborar e temos que ser solidarios, pero que claro, se vos fixades nesa mesa que temos aí, que claro, temos unhas altas probabilidades, iso non é como a lotería, isto é unhas altas probabilidades de que nos toque, porque teño todo por aquí anotado que vamos poñer en xogo esta tarde. Se aínda non mercachedes as rifas, ou se mercachedes só unha ou só dúas, pois podedes aproveitar agora, porque temos ali as compañeiras que poden dar ainda unha voltiña pola sala mentre non comezamos, para mercar algunha outra rifa máis para esta causa. Porque, vamos alá, vamos feliz a repasar todo o que temos ali. Aquí á esquerda, colaboración do Forno de Cotos, que como sabedes é a nosa panadería aquí en Redes, que doou para este acto solidario por unha banda unha empanada, que xa vedes o tamaño da empanada, e por outro lado unha bola. Así que, bueno, a algún de vos a levar para casa unha bola rechea para máis dato. Así que algunha de vos vai levar para casa ou esa empanada ou esa bola rechea do Forno de Cotos. Temos tamén artesanía, porque a nosa profe de cestería, Luisa da Silva, artesana, veciña de Camouco e, como digo, profe aquí na agrupación, donou para este evento solidario, e vedes esa casiña de paxaros e tamén eses peixiños que son super chulos para decorar unha terraza ou algo así, vale? Entón temos tamén ese premio de Luisa da Silva, que tamén colabora con este evento solidario. Logo, el Obrador de Laura, que unha vez máis colabora coa agrupación instructiva, porque é un establecemento que, como sabedes, temos en Barracido, e a verdade é que colabora ao longo de todo o ano moitísimas veces, e sempre que petamos na súa porta, pois colabora. E hoxe tamén colabora el Obrador de Laura. Neste caso vamos facer tamén, como no caso do Forno, un dobre sorteo. Temos aí esas palmeiras de chocolate, pois que vamos repartir en dous sorteos, un pack de dúas e outro pack de outras dúas. Logo, tamén colabora con nós neste evento solidario Supermercados Gadis, que para a ocasión nos cedeu un completo estuche de cousas que, bueno, poden ser moi útiles para a cociña, como son un kit de tuppers, un xogo de coitelos, dous libros de receitas de cociña e un altavoz inteligente. Así que algún de vos tamén a levar tamén este pack completo de cortesía de Gadis. E por outro lado, tamén colabora con nos Supermercados Día, que nos cedeu esa festa Día de Ares, por supuesto, hai que decirlo todo, Día de Ares, que colabora tamén con esa festa maravillosa que ten de todo un pouco. Ten produtos doces, ten botellas de viño, bueno, un premio tamén moi xeneroso. Así que, como decía, hai moitas opcións, hoxe máis que nunca moitas opcións de que nos toque algo, de que vos toque algo, grazas a esta colaboración que estamos facendo con todos estes establecementos que colaboran hoxe aquí con nosotros. Pero claro, todo isto que argallamos hoxe non sería posible por unha banda sin o Conservatorio de Música Xan Viaño de Ferrol, o que estamos na agrupación instructiva moi agradecidos de que colaborasen con nós, de que tamén nos asesorasen a aqueles que somos ignorantes no apartado musical, pues que colaborasen con nós na organización tamén desta actividade, e tamén, por suposto, a banda de música Xábrega de Ares, que unha vez máis tamén colabora con nós tamén nesta actividade.
eles e elas que son os protagonistas desta tarde, esta rapazada que temos aquí. Algúns estudan nese conservatorio de Ferrol, outros forman parte tamén desa banda de música de Xábrega de Ares, así que para estas dúas entidades pois tamén dende a agrupación pois queremos dar o noso agradecemento pois por colaborar con esta actividade. Bueno, e mentre as compañeiras seguen por aí vendendo, insisto que temos aí moitas rifas aínda pendentes de vender, pois imos un poquinho falar de para que son estes cartos, non? Porque, como decía, Genis Ribeiros é a presidenta da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en Ares e, bueno, un poquinho a idea que na que surgiu todo isto foi que nós queremos facer este evento e de esa circunstancia de que ao mesmo tempo Genis un día me chamou de, bueno, que se quería interesar un poquillo por lo que facíamos aquí a ver se podíamos facer alguna colaboración. Entón, claro, a nos na asociación se nos ocorreu transformar este evento nun evento solidario. Entón, bueno, creo que o resultado vai ser unha tarde ben bonita. Entón, bueno, se nos queres comentar un poquillo, Genis, un poquillo vosso traballo, non? Un poquillo que sodes e un poquillo como é o vosso traballo. A ver, de que eu gustou de isto. Entón, con a Ferrol, empezaron a liar as compañeiras, e como máis non había, decidimos con outras compañeiras formar a asociación. Entón, nos tamén a facer eventos para que a xente nos debe cousas, todo ese dinheiro, todo o mundo sabe para que vai dedicar a lucha contra o cáncer, con disgracia, contra o disorgánico. A que non lle tocou, a terceira lle tocou, pero bueno. Entón, eu foi a Gariteso. E todo o que sea posible, pois, queremos ajudar. Claro, para a investigación, o que fai falta, pero claro, fai falta moito. Cada vez non se reivindica e claro, ahora que se fala que si máis armamento, que si máis gasto, non sei que, pois claro, estas son as cousas realmente nas que habería que investir, non? Porque por certo non invierte moito. Claro, toda a axuda é necesaria, non o dixen, ajudarse moi ben, aparte desas rifas que temos aí, temos tamén un peto solidario, tamén para facer doazóns á asociación e ademais trouxeron tamén varios produtos que teñen na entidade de todo tipo, pois por si queredes levar algo tamén para todo tipo, do que hai de todo, vale? Do que non hai nada, pero do que hai aí, pois para tamén mercar si queredes. E agora, se mo permite, pois, imos xa, que despois xa me riñen por aí de que me enrollo moito, a falar un pouco de como naceu todo isto. Isto naceu, esta idea deste festival naceu hai cousa dun ano, primeiro, grazas a unha socia desta asociación, a María Dolores de Ayala, que doou a nosa asociación este piano, tamén grazas tamén á colaboración de Laura Morgade, que tamén anda por aí está ao fondo, que tamén nos botou unha man nesas xestións, porque ademais, bueno, non veo de moi lonxe, veo de Lugardos, pero levar isto dun sitio a outro, porque pesa, foi tamén unha misión bastante complicada. E entón, o primeiro, pois, o agradecemento a las dúas, pois, por a Laura por esas xestións e tamén a Dolores pola doazón, espectacular doazón que nos fixo con este piano. E moitos destes rapaces, cando viron este piano, porque, por exemplo, teño por aí algún que ademais toca na banda de Ares de Gaitas, e cando aquí facemos a sardiñada no verán, logo de tocar no grupo de gaitas, preguntoume se podía vir para dentro tocar o piano. E aí foi a primeira idea que a mí se me empezou a rondar a cabeza de que tiñamos que facer algo con este piano e co talento da rapazada. Logo despois desa sardiñada tivemos o concerto de Xabra, que facemos todos os veráns aquí, no xardín e que ven toda a banda a tocar, e despois, como sempre, lles poñemos uns pinchos de agradecemento e moitos deles, que tamén andan por aquí, tomaron rápido os pinchos e viñeron para aquí, para o salón, a tocar o piano, e non sei se estiveron unha hora e media tocando o piano, e aí foi a seguinte idea, temos que facer algo para que todo este talento pois sexa recoñecido e que eles pois teñan a oportunidade de tocar ante pois todos e todas vos nunha tarde como esta. Así que, o primeiro de todo, vou vos pedir un gran aplauso para todos eles. E o noso agradecemento en nome da agrupación a todos eles por estar hoxe aquí, tamén as familias, os pais e as nais
porque, bueno, tamén tiveron o seu traballo, fixemos ensaios, falamos cos pais, coas nais, para que todo isto saia hoxe á perfección. Así que eu creo que este xa me enrollei a bondo. Así que imos ir comezando, cunha rapaza que, bueno, chega aí do ladiño, chega do Concello de Mugardos, chega do Concello de Mugardos, ten 15 anos, chamase Micaela Iglesias Xisto e vai nos tocar dúas pezas, unha de Ludovico Einaudi e outra de Jan Giersen. Micaela, o teu...
muy ben, Micaela, e aparte comenzar de primeira nunca é fácil, así que parabéns a Micaela porque fixo de maravilla. A nosa seguinte convidada, ven de preto, porque é daqui de Camouco e, bueno, unha maravilla tamén o que nos ten preparada, ademais tamén, quero agradecer tamén a implicación dos pais, a nai e do pai tamén, que nos botaron aí un cable importante, son socios ademais tamén da agrupación, nos botaron un cable importante para poder darlle forma a todo isto. Ela chamase Alba Amado Formoso, de aquí de Camouco, ten 14 anos e ven con 4 pezas, nin máis nin menos. A primeira para Elisa de Beethoven e logo 3 pezas populares que son unha muiñeira, que xa veredes que é maravilla, unha adaptación dunha muiñeira ao piano, logo La Tarantela Napolitana e despois Malagueña. Así que, Alba, canto queras.
Queremos fixo algo tamén, claro que sí. Bueno, imos deixar de momento uns minutiños aí descansando o piano porque a nosa seguinte artista que xa está por ali preparadísima vai interpretar unha peza de Bach ao violín. Ela chamase Ana Lago Villar, ten 18 anos e é de Ferrol. Vai tocar Alemande da partita en re menor, cando que es.
regaladísimo a Antonio Otero Oliveira. El ten 15 anos y ven desde Ares y vainos, bueno, con dos clásicos ahí, con Bach y con Chopin. Así que, Antonio, cuando vengas.
con Sara Pena Gómez, ten 16 anos, e, bueno, vai seguir aí a estela de Antonio, porque tamén vai interpretar unha peza de Chopin.
a segunda parte deste Hoxe Toca Camouco e imos comezar, se os vedes aquí, cun trío de piano con dous saxofóns, eles son, teño por aquí, Aritz Uribarri Bouza, Micaela Iglesias Sixto e Antonio Otero Oliveira. Van facer unha peza que se chama Experience, non? De Ludovico Einaudi. Dame que irás. peza. Bueno, seguimos. Imos agora con Nerea, que xa está aí preparadísima. Nerea Ameneiro Prieto, e de Ares, de 13 anos. E o que vos decía antes é que había unha rapaza que o día da sardiñada no verán pasado ven por aquí para dentro, e que moitos de vos estabades aquí e dicían que ben toca esta rapaza. Bueno, pois esta rapaza é un poquinho a que nos deu esa idea inicial, non? Xunto con despois algúns dos que temos por aquí de facer este recital. Así que imos con ela, con Nerea. Vainos interpretar dúas pezas, unha de Patrick Watson e outra de Virginio Aiello. Así que cando queréis.
Alex Uribarri Bouza, que xa obviamos agora hai momento co saxofón, bueno, pois agora vai pasar para o piano, el ten 17 anos, de Ares, e vai nos interpretar dúas pezas, a ver, son dos nomes máis complicados. Un é Debussy e outro é JVKI, creo que o dixe ben, que son aí uns acrónimos, non sei moi ben aínda descoñece este autor, pero bueno, estas son as pezas que nos vai interpretar Alex cando queres.
As últimas convidadas que temos para esta velada musical son as maiores, que claro, deixámolas para o final, teñen 24 e 23 anos, elas son Noa Granja Feal e Laura García Peón, e veñen co violín e o violonchelo, por eso movieu aquí estas sillas, e van interpretar dúas pezas, por unha parte unha de Morichevich Lier y por outra por Una cabeza de Carlos Gardel. En canto remate, en canto pois todos xuntos saudedes o público como un equipo, imos con eses sorteos, vale?
Valencia non está, sobre todo comprometida, tamén isto quero dicir, comprometida e super responsable a hora de organizar todo isto, porque isto non contei antes, pero a semana pasada fixemos un ensaio e todo o que pasou aquí, a orde das cancións, un poquinho o formato de todo isto, o decidiron eles, non? Entón, bueno, pois aí está tamén ese exercicio de compromiso co que fan, compromiso co seu traballo, así que moitos parabéns e moitas grazas por formar parte deste recital de Hoxe Toca Camoco. E tamén quixera decir, se me permitides, o traballiño que nos deu facer isto aquí na agrupación, porque isto que pasou así durante unha hora e media, pois levamos moito tempo dándolle forma, e a verdade que bueno, que o resultado e o que vimos hoxe pois pagou a pena, así que nada, moitas gracias.